se vos parece vou comenzar. Vale, pues mira, palestras sobre historia do movimento LGBT. Moitas cuestións que comentamos na actividade anterior, agora vou volver a contar máis contextualizadas. Teño dividido isto entre tres bloques, como orixe da LGBTfobia, porque me parece que é interesante entender que a opresión do colectivo LGBT non é algo que aparece de maneira natural na especie humana e simplemente aí chega un momento en que empezamos a loitar contra ela, senón que houve un momento no que se creou para despois que destruíla. E me quedé relevante coñecer como aparece a LGBTfobia, non só como empezamos a intentar que desaparece. Logo, os inicios do movimento LGBT organizado a nivel global, claro, como sempre, do que temos registro, e vou a dar bastante información de por que tamén nos faltan moitos registros e nos faltan hai moitos ocos na nosa historia. E por último, pois o movimento LGBT na actualidade, mas que sería o movimento LGBT na Galicia, porque na actualidade creo que vos máis ou menos xa controlades. A palestra está adaptada de obra que tiene un curso para personal da Xunta. Entón, empezando con orixe da LGBTfobia, e para min a orixe da LGBTfobia, desde unha perspectiva antropolóxica, que eu tiro un poquinho para casa con isto, sería 4 pilares fundamentales: a división sexual do traballo, a religión, o colonialismo e o capitalismo. Entón, isto, por unha parte, puxémolo como nunha liña, porque realmente sí que históricamente foi unha cuestión secuencial, pero ao mesmo tempo todas as cousas que viñan despois afectaban as anteriores, e as anteriores volvían a condicionar as seguintes. Entón, a división sexual do traballo ocorre moito antes de que se inventaran as religións modernas, o colonialismo e o capitalismo, pero veuse condicionada por todas estas cousas e ao mesmo tempo condicionou todas estas cousas. Pois así con todas. Vale, entón, cando aparece a división sexual do traballo? É difícil de marcar unha data porque algo que ocorreu na prehistoria, pero basicamente a idea é que no momento no que as sociedades empezan a ter unha complexidade suficiente como para necesitar dividir distintos tipos de traballo en persoas que se especialicen en facer cada tipo de traballo, en vez de que cada quen soubera facer de todo, na nosa historia, distintos condicionantes, sepárase os traballos reproductivos dos traballos que despois se consideran máis productivos, e as persoas que se lles prevé unha capacidade reproductiva maiormente, asignase estes traballos reproductivos, mentras que as persoas que non se lles asigna unha capacidade reproductiva, os coñecementos que había de reproducción humana naquela época eran os que eran, pois fan outro tipo de actividades. Isto, na prehistoria, nunca foi algo estricto, en absoluto. De feito, a idea esta de que as mulleres se quedaban na casa mentre que os homens iban a cazar é unha pantomima patriarcal. Hai bastantes indicios de que as mulleres tamén iban ás cacerías, de que as mulleres tamén participaban destas outras actividades. O rollo este de que as mulleres recolectaban vallas e os homens cazaban mamuts, moi probablemente non fora así. Pero sí que é certo que a cuestión, a raíz de dividir a sociedade en dous grupos bastante separados, bastante estancos, empezas a crear categorías máis alá desta simple cuestión reproductiva que podría quedarse no marco biolóxico, e empezas a asignar unha serie de significados sociais, unha serie de significados sociolóxicos, unha serie de condicionantes que se van acumulando no tempo. Porque no momento no que tes dúas categorías sociais, as persoas que nacen nese grupo, dependendo da categoría social coa que se identifiquen, van a mirar para esta categoría social, coller dela, aprender delas. Entón, cuestións o que nos, a día de hoxe podemos entender como xénero no sentido máis cultural, de forma de ser, forma de falar, forma de ocupar o espazo, forma de tal, é algo que pode aparecer de maneira máis ou menos gradual, no que creas dos grupos humanos separados en base a unhas características concretas. A nivel global, a división sexual do traballo é feito por moitas de moitas maneiras diferentes. Nos, a día de hoxe, entendemos en Europa unha división sexual basada nos xenitais externos, ao nacer. Entón, se un bebé nace con vulva, chica, se un bebé nace con pene, chico,
e sin hacer con sindicais ambiguos, pois operamos e metemos nunha das duas categorías. Isto non é así en todo o mundo e non foi así históricamente en todo o mundo. E xa cousas como, por exemplo, dos cromosomas ou hormonas, obviamente antes do século XX pois non tiña ningún sentido. Hai países nos quales alrededor da capacidade reproductiva moito máis estrictamente, por exemplo, forman parte da mesma categoría mulleres, persoas homosexuais dos dous sexos e persoas infértiles tamén dos dous sexos, non, ao revés, mulleres por unha parte, homes, persoas homosexuais, persoas infértiles e mulleres que pasaron a menopausia. Entón, as persoas que poden parir un género, persoas que non poden parir outro género. E o non poder parir pode ser incluso por eso, por cuestións de prácticas. Pues, simplemente decir iso, que é a división sexual do traballo, pero que esta división sexual non é algo inherente á especie humana, nin como facemos, nin que se teña que facer, e que a partir de crear esa división, pues empezas a crear unha serie de fracturas culturales. ¿Qué pasa cando se crea? Bueno, podemos empezar con la propiedad privada, que necesitamos saber quen vai a herdar as propiedades. Se tes propiedades, teñen que saber quen. Entón, aí é onde tamén empeza a cobrar máis importancia a monogamia, empeza a cobrar máis importancia o control das mulleres, porque tens que saber quen as inseminou, porque é moi fácil saber quen é o fillo dunha muller, digo, quen é a nai de alguén, pero é moi difícil saber quen é o pai se non hai monogamia, se non está controlada a muller. Entón aí aparecen tamén moitísimas as cuestións patriarcais. Pero igualmente, xa digo, en toda esta época da prehistoria, a división sexual importaba, pero tampouco tanto. Pode ser máis como entendemos a día de hoxe a división de clase. O sea, a diferencia entre unha persoa de clase media, de clase obreira ou un super rico, non era algo tan inherente á persona, non era algo tan completamente marcado como temos agora. Pero despois chega a religión, e a religión xa se que empeza a marcar, sobre todo unha cuestión moi importante que ten, é marcar a diferencia entre o que é natural, no sentido de Dios lo hizo así, por lo tanto non se pode cambiar, e o que xa é variable e que depende da man humana. Entón, hai unha serie de cuestións que pasan a considerarse que son inmutables, e dentro das cuestións que son inmutables pues está a organización da sociedade, que as mulleres estén por debaixo dos homens, que as mulleres teñen unha serie de características, os homens outras, e empezan a cristalizar cuestións que empezaban a aparecer alrededor da división sexual do traballo. Pues a religión dalle unha explicación mítica, e isto tamén reforza que unha vez que tens unha explicación mítica vas a buscar na natureza e na realidade as probas desa explicación mítica. Entón faise unha retroalimentación. E dentro de isto pues, está pues, a existencia de solo dous sexos, e que as relacións entre persoas dos dous sexos solo poden ser con fins reproductivos, polo tanto non pode haber relacións homosexuais, e polo tanto tamén, e por suposto non podes cambiar de un sexo para outro, porque solo hai dos e es con el que naces. Logo chega a partir do século XIV, o colonialismo e o que chamamos en historia contemporánea o encontro colonial, que de repente a xente, o mundo sempre estivo conectado enormemente e dabas como significados distintos ao que se dá agora. Pues, por exemplo, a raza, a idea que temos a día de hoxe de raza, aparece pasado o encontro colonial. Antes había xente con pel de distinto color, pero tampouco se lle daba a categoría que damos agora, porque tamén daquela cuestións que agora asignamos a racialidade, ou que os racistas asignan a racialidade como cuestións culturais, cuestións de inteligencia, cuestións de poderte fiar de unha persona, pues, durante a maior parte da historia da humanidade asignábaselle tamén a xente do país do lado. Entón, como eran diferencias que ti visualmente non podías percibir porque eran da mesma igual de caucásicos que tú, pois o concepto de raza non tiña sentido. Empeza a ter máis sentido a raíz do encontro colonial, porque de repente temos que ter unha justificación de por que os europeos podemos dominar o resto do mundo, non só podemos, sino que debemos,
porque somos mejores. Entón, aí créase xa máis consolidado o concepto de raza que temos a día de hoxe. E que pasa que a sexualidade e a disidencia sexual? Pois que no resto de culturas do mundo, como vos decía, a forma de dividir facer a división sexual do traballo dependía de outras cuestións, non simplemente xenitais externos, podía haber 2, 3, 4, 5, 6 categorías sexuais en vez de solo unha, e digo sexuais e non de xénero porque se entendía máis ou menos como o mismo sistema, non había este rollo cultural e do biológico. E tamén a actitude de cada cultura, cada as relacións entre persoas do mesmo sexo era extremadamente variada. Hai mogollón de culturas en moitos povos de África, no cal é bastante común que unha muller que é estéril se case con outra muller e teña que a súa muller fértil se quede preñada de algún dos homes da vila que faga de donante de esperma e que non vai ter ningún tipo de relación cas crianzas, entendes que o fillo é das dúas mulleres e a liña de herdanza pasa, basicamente as mulleres estériles terían unha categoría social de home a todos os niveis, a nivel legal, a nivel de participación social, a nivel de poder casar con unha muller. A mulleres máis baixas. Non, de home. Ou tamén en máis de 30 povos de África hai unha fase na adolescencia na cal os homes pasan a unha categoría femenina e casan ritualmente con un guerrero adulto. Entón, entre os 16 e os 20 e pico anos teñen relacións sexuais con un tío e cando eles pasan a convertirse en guerreiros e chegan a facer o ritual de cambio de fase vital, pois poden casar eles tanto con unha muller como con estes chavales. E xa digo, en máis de 30 países. E así, en todo o mundo había moitas prácticas diferentes alrededor da sexualidade e do xénero. E que pasa co contacto colonial? Pois que de repente os blancos europeos tiñan que ter unha justificación de por que podían facer o que estaban facendo en todo o mundo, controlalos, dominalos, extraer os seus recursos e convertilos a la cultura buena. Entón, por unha parte, xuntaron aí a religión e a cultura europea, que dentro disso estaba, pues, solo podes ter relacións con persoas de outro sexo, solo para el matrimonio, dentro do matrimonio, solo para ter filhos. Entón, por unha parte, reprímese toda a disidencia sexual e de xénero en todos os países colonizados, pero ao mesmo tempo, se estamos justificando que nos podemos colonizar estes países porque somos superiores, porque non temos sexo homosexual nin temos rollos raros de género, tamén hai que controlar moito máis estrictamente o que pasa en Europa. Entón, a partir do contacto colonial, tamén se volven moito máis estrictas as normas de xénero dentro do continente europeo, porque hai que diferenciarse dos salvajes. E despois chega o noso amigo el capitalismo, tras a revolución industrial, que é sobre todo o que solidifica moitas destas cuestións que máis ou menos iban aparecendo, pero que xa vos digo eran bastante máis laxas do que podemos imaginar a día de hoxe. A diferencia entre a vida dunha muller e dun home na Idade Media temos unha idea moi mediada polas películas, pero que na realidade non era tan así. E que pasa co capitalismo? Que de repente temos que justificar meter a miles de personas que traballan nunha fábrica e sacarles a maior cantidad de plusvalía posible, o maior nivel de traballo que podamos sacar deles. E a forma que atoparon tras a revolución industrial de facer isto foi que os homes só se puderan dedicar a traballar e que todos o resto de necesidades que tuveran ya serviran as mulleres. Entón, tiñan as necesidades de cuidados, de limpeza, de cociña, de reproducción, de cuidados dos fillos e dos adultos, deixen todo as mulleres para que os homes poidan botar 12 horas na fábrica, 15. O tema do traballo 8 horas veu despois polos comunistas. Entón, a raíz e con os anarquistas. Entón, a raíz de todo isto, sí que se crean os roles de xénero que entendemos a día de hoxe como o papel do home na sociedade e o papel da muller na sociedade,
ainda que na cabeza, polas películas e por que temos unha visión super presentista da historia e vemos así, pues, era como vemos os romanos, como vemos aos povos medievais, realmente os roles de xénero, como entendemos hoxe, aparecen a partir da Revolución Industrial. Antes, claro, obviamente había roles de xénero, había categorías diferentes, pero non funcionaba como nos imaginamos. E tamén, ao mesmo tempo, como tens que producir a nova xeración de obreiros para as fábricas, non se pode permitir que teñas unha relación que non vai a ter fillos, por lo tanto, castígase as relacións homosexuais e tamén calquera tipo de disidencia de xénero. Entón, así facemos o círculo completo. Vale. Entón, vemos como paulatinamente se foi oprimindo cada vez máis a disidencia sexual e de xénero. Algo que fala moito Daniel é que ás veces vemos a historia como unha flecha que vai de un pasado oscuro hacia un futuro brillante que cada vez estamos mellor, cando en moitas cuestións na historia das persoas LGBT estábamos moito mellor na prehistoria que despois con gregos e romanos, estábamos mellor con gregos e romanos que na Idade Media, estábamos mellor na Idade Media que na Idade Moderna, estábamos mellor na Idade Moderna que despois na Idade Contemporánea. Ya foi todo a peor hasta seguro XX aproximadamente. E despois tamén hai moitas inversións. Despois, por exemplo, no século XX empeza a haber xente que directamente, bueno, no século XIX, XVIII entendíase a homosexualidade aínda e a disidencia de xénero, o que podemos entender a día de hoxe como persoas trans, como forma parte de unha especie de concepto nebuloso todo intermedio e primeiro de nada falábase de prácticas, falábase de sodomía, falábase de travestismo e estaban penadas por prácticas. Entón, claro, era sodomita no mesmo sentido que pode ser pues, un ladrón, que non é unha cuestión identitaria, non é unha cuestión que te marca para como vas a vivir a tua vida, como vas a relacionarte con os demais, non é unha cosa que fixeches e, por lo tanto, tes esa etiqueta. Pois que a sodomía igual que eres sodomita porque fixeches un acto de sodomía, pero iso non quere decir que se vaya a sobreentender de ti que tes unha atracción sensual, sexual, erótica cara as persoas do teu sexo e non as do outro. Todas esas cuestións chegan despois. Entendíase simplemente que era un pecado, unha cousa que se fai, que estaba mal e por lo tanto se castigaba. E co travestismo igual, estaba mal vestirte cas roupas do sexo que non era o teu e por lo tanto eso castigábase ás veces. Sempre había moitas excepcións para todo. Quen falla ali falla trampa. Pero que pasa a raíz do século XIX, sobre todo, que de repente empezamos a ver moitos avances na medicina e os médicos descubren que poden explicar todo con a medicina. Entón empezas a medicalizar absolutamente todo un tipo de cuestión que rache as normas sociales, de repente é unha condición médica. Entón, se unha muller non quere facer o que lle manda o marido, é unha histérica. E se unha persoa ten fai prácticas de sodomía, é unha persoa que ten unha enfermedade, que é a homosexualidade. Inicialmente tamén había moitas teorías para falar deso, sobre todo falábase de unha das teorías máis recoñecidas é a teoría da inversión sexual. Basicamente entendíase que xa daban un poquinho de volta e xa entendían que todo o mundo que non seguía exactamente os estereotipos de xénero era unha persona trans, que internamente era do outro sexo e, por lo tanto, unha persoa, pues, un home que tiña sexo con homes era porque realmente era unha muller e por eso lle atraían os homes. Entón, un pouco como despois nos anos 90 2000 ás veces entendese que unha persona trans era unha persona que era tan gay que se dio la vuelta e chegou a ser do outro sexo. Pues, 100 anos antes era ao revés, pensabas que eras tan trans que hasta follabas con personas do teu mismo sexo. Pensas tamén, ¿no? Sí, porque al final son dos hombres que están cogiendo dos mujeres. En plan, ¿sabes? Entonces serían dos mujeres. Xa, pero... La pescadilla que se muerde la cola. Pero entendíase que a atracción era polo corpo. Sí. Entón ti eras unha muller, pero tiñas cerebro de home,
e como tiña este cerebro de home, atraíanse as persoas con corpo de muller, e aínda que a outra muller tamén tivera cerebro de home, pois como le traían as persoas con corpo de muller, traías de ti, era a explicación que tiñan que se chamaba teoría de inversión sexual. Obviamente non tiña impulso. Entendo que tamén aí tiña que ver quen facía de activo e de pasivo, ¿no? Ou non? A ver, Bueno, el hombre se puede entender, pero es mujer. O tema de que facía de activo e de pasivo era unha cuestión que importou moito a nivel histórico. Por eso, todas as culturas, pero máis como cuestión de prestigio. Isto era máis no mundo científico. Era os psicólogos, Freud e toda esta gente que de repente descubriron que podían explicar todo o que era raro na sociedade mediante a psiquiatría, psicología. Entón, si eres comunista, tienes el gen rojo. Si eres unha muller que non fai o que lle di ao marido, eres histérica. Si follas con hombres, tens unha inversión sexual. Todo tiña unha explicación mediante unha patologización. Entón, a partir desta patologización, por unha parte, créase a categoría de persoa homosexual e de persoa trans, máis ou menos van aparecendo ao largo do século XX, que por unha parte ten partes positivas e partes negativas. Partes negativas, obviamente, estás medicalizando comportamentos, estás patologizando e estás empezando a facerte papéis de conversión, pero por outra parte tamén creas grupos sociais que unha vez que se crean grupos sociais e lle pos nome, tamén poden defender os teus dereitos. Entón, tamén, no século XIX empezaban a aparecer xente que defende que ser daquelas falabas máis de homosexualidade, incluso antes que se falaba de antes estaban no paso entre sodomía e homosexual, pero bueno, daquela época que non estaba mal, que non lle facían daño a ninguén. Entón, temos moi poucos datos sobre todo sobre estes inicios de loita política por os dereitos LGBT. No libro de Daniela ou libros como de Cristina Dómenech ou de Ramón Martínez que falan de historia das persoas LGBT, falan de historia das persoas LGBT no sentido de había estas persoas en tal sitio que eran LGBT e falamos da súa historia. No que falamos Daniela Mansión no libro de Atoros de Liberdade é de historia das persoas do movimento LGBT organizado, que cando xa directamente faz acción política para defender os dereitos concretos. Non, Elise e Marcela non son historia do movimento LGBT organizado porque non está organizado, fixeron o que quixeron e moi ben por elas. Pero o movimento LGBT organizado para min é eso, cando estás nunha organización política e loitas por dereitos. E concretamente empezaron no século XIX a aparecer referentes políticos en distintos espazos que loitaron abertamente pola descriminalización, despenalización dos homosexuais, do travestismo, de distintas cuestións. Concretamente, todos os primeiros defensores dos dereitos LGBT dos que temos registro forman parte de partidos socialistas no sentido de PSOE, que a día de hoxe chamaríamos os comunistas, pero como foi antes da Revolución Soviética, chamábamos e temos referentes tanto dentro do Partido Socialista do Reino Unido, en Alemania, creo que en Suiza tamén, en Francia, e concretamente do que temos mellor registro é en Alemania, porque houve un historiador americano que fixo un libro moi detallado sobre a historia dos inicios do movimento LGBT en Alemania, o cal está moi ben porque recolleu moito como se foi como foi avanzando todo. Entón, sí que se recolle como primeiro que desde persoas relevantes de partidos socialistas, comunistas defenderon a compañeiros que foron detidos e que levaron a cuestión ao Parlamento para traballar por a despenalización, e depois xa que persoas, moitas delas tamén militantes destes partidos, crearon organizacións para loitar contra a despenalización. Falábamos antes de que no 1897 se creou o Comité Científico Humanitario, estaba Magnus Hirschfeld, eran unhas 20-30 personas, igual eran 70% homes, 30% mulleres, non temos así moita información de todas, pero crearon este grupo para loitar pola derogación do artigo 144, se non me equivoco, se non mirades no libro, que era o artigo do Código Legal da República de Weimar que perseguía a homosexualidade. Que tamén é certo que nesta época, na Alemania de finais do século XIX e despois do século XX,
aínda que sí que existía esta legislación, non se levaba moi a rajatabla e era un dos espazos do mundo que nesta época nos que había máis liberdade sexual. Entón, crease primeiro o Comité Científico Humanitario, pero apareceron mogollón de organizacións máis. Para os anos 20 había organizacións LGBT en Alemania que tiñan 3.000 persoas. De feito, ali ao finais do século XIX, principios do XX, había sobre todo dúas organizacións moi activas, o Comité Científico Humanitario e despois outra organización que tamén tiña moita relación, facían moitas cousas xuntas. No Comité Científico Humanitario eran máis tirando comunistas, na outra organización eran máis tirando anarquistas, pero algúns dos anarquistas é que llevan peor os registros. Entón, así como os comunistas temos moita máis información, porque temos moito máis libros e moito máis tal, do grupo anarquista sabemos que existían por noticias en periódicos e porque as veces se tiraban un pouco de shade nos unos e os outros. Cando tamén organizaban cousas xuntos e facían manifestacións xuntos, e había igual unhas 5, 6, 7 personas que militaban nos dous. O sea, era basicamente o mismo que nos pasa agora, xa pasaba fai 130 anos. Non inventamos agora. Sí, non inventamos nada. Pois nada, créase as primeiras organizacións e empezas a loitar polos dereitos LGBT. Que pasa? Despois vienen os nazis e se cargan. Pero, por sorte, viene Laura. Non sei se teño algo por aquí. Sí, vale. Tamén, igual que aparecen estes primeiros movimentos pola despenalización da homosexualidade, do travestismo e demais, que moitos eran xente de partidos socialistas, marxistas, revolucionarios en general, socialistas utópicos. E que ocorre? Pois que no 1917, 22, pasaron varias cousas, paulatinamente, pero bueno, que se crea la URSS, la Revolución Soviética, se echa al zar, e que cando os bolcheviques chegan ao poder na que será a Unión de Repúblicas Socialistas Soviéticas, a URSS, unha das primeiras medidas que toman é a despenalización da homosexualidade, aparte de maneira moi activa e reivindicativa. De feito, pouco despois de isto, crease un Ministerio de Saúde Pública e a primeira referencia ao termo reproducción sexual que temos é nun panfleto do Ministerio de Saúde Pública que fala da necesidade de aceptar e de defender os dereitos das persoas básicamente. Entón, nos anos 20, na URSS, créase o concepto de reproducción sexual como se fai nun marco de pensamento marxista, como foi a revolución cultural en China, revolucións agrarias, nese sentido de revolución de cambiar o sistema que nos chega por un sistema máis xusto, pois créase o concepto de revolución sexual que consistía en liberación das mulleres e deixar de perseguir as persoas LGBT. Que pasa? Que este concepto a día de hoxe, cando nos falan de revolución sexual, pensamos ou en los hippies de Estados Unidos en los años 60 ou na movida madrileña, pero está completamente divorciado do orixe realmente do termo de revolución sexual, que é un termo revolucionario marxista, que é o cambio do sistema sexo-xénero e da opresión das persoas en base ao sistema sexo-xénero de maneira revolucionaria e radical, e foi algo que foi promovido directamente polo goberno, polo Ministerio de Sanidade, que o Ministerio de Sanidade, o ministro de Sanidade da URSS tivo reunións con Hirschfeld no Instituto Científico para Ciencias Sexuales e axudouse a coordinar este tipo de traballo para combater a persecución das persoas LGBT. A raíz tamén da chegada ao poder dos bolcheviques na URSS e do intento a nivel global de acabar con o sistema capitalista, créase unhas estructuras a nivel internacional de partidos socialistas, comunistas e creo que en alguna internacional tamén había anarcas a nivel global, se chama Internacional, a Internacional dos Traballadores. Pues na segunda internacional foi presidida por Lenin
unha das cuestións que se levou a Segunda Internacional foi esta necesidade dunha revolución sexual, falando tamén, e sempre en conclusión estaba a loita pola liberación das mulleres, cuestións como a liberdade reproductiva, incluso cuestións contra a monogamia, a familia tradicional e a familia nuclear, e pues, a revolución tamén no sentido LGBT. Que pasa no 30 e pico? Pues, se muere, pouco despois desta Segunda Internacional se muere Lenin, que encolle a URSS, un dos seus tiña así varias persoas de confianza, unha delas era Josif Stalin, e aínda que hai cousas que están ben, estaneamos que acabaron con os nazis, hai cousas que non están tan bien, como que volveu a repenalizar a homosexualidade, porque se centraron moito tamén nesta construcción de uns valores familiares, basicamente todo o que foi a revolución sexual vamos a volver para atrás e se foron pola mierda. Que pasa? Que os partidos comunistas que asistiran a Segunda Internacional e que xa se quedaran con isto seguiron a defender estes dereitos das persoas LGBT nos seus países, en donde de repente había os comunistas estadounidenses, os comunistas de cada país, pois moitos, en Colombia, por exemplo, as FARC son unos principais defensores dos dereitos LGBT. Entón, na peli esta que vimos en Santiago de Todas as Flores, había salía unha manifestación polo orgullo trans e a única organización que levaba bandeiras era as FARC, forzas revolucionarias. Pues, tamén en distintos países do mundo, pues, a xente, os partidos que asistiron, que formaron parte desta Segunda Internacional, herdaron este interese pola liberación LGBT e das mulleres e empezaron a crear distintas estructuras en distintos países. Concretamente, aquí temos máis información, igual que no século finais do XIX e principios do XX, onde temos máis información é de Alemania, do século XX, xa mediados do século XX para diante, de Estados Unidos, obviamente, porque son el país del casito e protagonistas del mundo. Pues, en Estados Unidos empezan a crear asociacións LGBT, como pode ser pues, a Sociedade Matachín, a raíz de que activistas como Harry Hay, que eran militantes comunistas, din, vamos a copiar las tesis, estatutos que rixen exactamente como funciona o Partido Comunista, e vamos a facer unha organización paralela que funcione exactamente igual para defender os dereitos LGBT. E así aparece a Sociedade Matachín, que crea células, no sentido de, igual que son células do Partido Comunista, pues, células da Sociedade Matachín en distintas cidades dos Estados Unidos. Despois crease Fillas de Bilitis e funcionan máis ou menos igual, pues, e así en cada país do mundo empezan a crearse organizacións LGBT que defenden os dereitos das persoas. Pero igualmente eran cuestións como super insulares e ao mesmo tempo tamén había un conflicto bastante grande entre o asimilacionismo e as posicións revolucionarias. Por unha parte estaba xente que quería rachar con todo, rachar con a sociedade e acabar con a división sexual, con la monogamia, con el matrimonio e demais, e hai xente que decía, no, yo quiero que me acepten, pero que se manteña todo igual. E incluso, pues, nos anos 50, non sei se vos sonan en Estados Unidos, unha época que se chamou o macartismo, que basicamente foi unha despois da Segunda Guerra Mundial, inicios da Guerra Fría, pues basicamente introduciu unha psicosis colectiva con que todo o mundo era comunista. E houve unha caza de bruxas no cal a xente acusaba a xente do goberno, a veciños, de secretamente un comunista. E moita xente acabou sin traballo, moita xente acabou na cárcel, moita xente acabou asesinada. Pois, como xusto se estaban montando estas organizacións LGBT durante a época do macartismo, pues, os militantes comunistas de propio pé dixeron, bueno, vamos a tomarnos unha posición un pouco máis de retagarda e deixamos que a xente visible do movimento sexa xente máis aceptable. Que pasou? Pues que a xente máis aceptable dixe, bueno, pues, nos interesan as trans, nos interesan os negros, nos interesan los pobres, vamos a ser as feministas. Entón, como que o movimento nace nos 50 e se muere un pouquinho nos 50. Que pasa nos 60? O que lle chamamos son movimentos dos dereitos civis, que, para que non coñeciste dos Estados Unidos, o movimento dos dereitos civis é o movimento de liberación negra.
Entón, loitase contra as leis que as leis de Jim Crow, as que basicamente che din como que hai cidades nas que as persoas negras non poden entrar a partir das 9 da noite, cousas como esas, ou neste barrio non pode haber máis de X porcentaxe de persoas negras, ou cousas así. Todas estas leis discriminatorias, o de non poder ir na parte de adiante dos autobuses, o de ter uns lavabos diferentes, que sonan todo ao século XVIII e XIX, pero que realmente foi hasta os anos 60. O sea, que Rosa Parks, creo que non sei se que vive ou morre foi pouco. Morreu aí, non sei se ano pasado, foi poquinho. A primeira muller, a primeira rapaza negra en ir a estudar a un instituto no que tamén había blancos, ten como 80 anos. Está moi viva. Pois nesta época houve unha grande organización polos dereitos das persoas racializadas e toda a xente, anarquistas, como toda a xente que cría na conciencia social e dereitos das persoas, pois meteuse a tope no movimento dos dereitos civis, tamén incluídas persoas brancas, moitas persoas LGBT, GLG e toda esta xente que acabaron un poquinho a tacona dos asimilacionistas LGBT, pois participan máis activamente no movimento de dereitos civis. Chega o ano 60, chegan finais dos anos 60, hai todo este rebumbio en Estados Unidos porque la gente quiere derechos e empeza a tomarse consciencia de que non queremos que nos fagan que nos oprima la policía. Entón empeza a haber revoltas en distintos espazos. A de Stonewall non foi a primeira, xa houve algo en San Francisco en anos anteriores, pero empeza a haber revoltas contra a policía, contra a opresión das persoas LGBT. E concretamente unha que é a que chamamos o inicio do movimento LGBT moderno é a que ocorreu no 28 de xuño de 1969 no bar Stonewall de Nova York, no cal cíclicamente iba aí a policía a facer redadas, facía a xente pasar por cuestións bastante degradantes como facelas espirse ou as veces roubábanlles, as veces multaban, era unha cuestión bastante que era claramente para perseguir os LGBT por ser LGBT, porque era o que iban a este local. Pues, concretamente nese día a xente LGBT dixo, bueno, aquí e empezou unha revolta. Tamén hai moito conto mítico de como empezou, o rollo este de que Marsha P. Johnson tirou o primeiro tixolo, ou que polo que sabemos, probablemente Marsha ni siquiera estaba o primeiro día, igual chegou o segundo. Ao final, para mí non é tan importante a cuestión mítica de pensar a historia mediante grandes persoas que fixeron cousas super importantes e por eso chegamos onde estamos, senón pensar a historia nun sentido máis materialista de había un contexto social concreto, había un descontento por parte desta poboación e había unha serie de relacións que se forxaran na década anterior durante o movimento por os dereitos civiles que serviron para que no momento no que de maneira un pouco espontánea xorde un enfrentamento coa policía, pois todo o mundo que decía a xente que militei nestas protestas teño o seu número de teléfono, vou chamar e que veñen, ou a xente que teño no partido, a xente que teño nas asociacións de barrio, e de repente unha revolta que empezou nun bar, a xente que estaba no bar, todo o barrio de Greenwich se uneu e durou 3 días de revolta, de tirar tamén tisolos a policía, de facer barricadas, de prender lume e demais. Cal foi a diferencia entre esta revolta de Stonewall e as 5 revoltas iguais que houve nos anos anteriores? Que esta chegou á prensa internacional. Entón, de repente, nos xornais de, polo menos, Occidente, non teño moita información de se tivo impacto no sur global, pero por lo menos en todos os xornais de Occidente, en toda Europa, en Latinoamérica, de repente salían noticias sobre os grandes disturbios de Stonewall por os dereitos LGBT. Entón, de repente, a xente que xa estaban, pues, existían, como decía, organizacións como Sociedade de Matachín, Fillas de Bilitis, que xa xente que a nivel individual ou mediante os seus partidos políticos defenden os dereitos das persoas LGBT, din, mira, houve isto. E o ano seguinte de facerse revoltas a Stonewall,
a xente que participou nas revoltas e os contactos que tiñan de militancia interseccional nestes espazos, con as persoas negras, dos dereitos de traballadores sexuais, con movimento feminista, convocaron unha manifestación cando se cumpleu o ano da revolta de Stonewall. E aí xa, de feito, para mí casi empeza o movimento LGBT moderno, non tanto na revolta de Stonewall, porque xa digo, unha revolta como houve moitas outras e como houve moitos outros sitios, senón porque no anos 70 faise unha manifestación que un pouco como van a empezar a fazer manifestacións en outras cidades do mundo, tamén alrededor desas datas, e colle un pouco, é iso, é coller unhas redes de contactos que existían antes, uns sentires que existían antes, uns coñecementos que existían antes, e de repente darlle iso concreto de, pues todo isto imos localizarse con unha manifestación o 28 de xulio. Entón, por eso se considera que é o inicio do movimento LGBT moderno, que me parece que é bastante acertado falar así, pero inicio do movimento LGBT moderno, non do movimento LGBT, porque o movimento LGBT, no sentido máis amplo, levaba 100 anos existindo. Vale, entón, chegamos a Galicia. Como hemos... 35. É 36. Vale, nos vemos. Pois, completamente en Galiza, que estaba pasando nesta época? No 69, non tanto, no 70, que cando se fai a primeira mani LGBT en Nova York, creo que no ano seguinte xa se fixo en San Francisco. Nesta época que empezan a ir noticias nos redes internacionais de que hai manis LGBT, pois que aquí estábamos con Paquito, dictadura franquista. Entón, había unha tamén, se ledes o libro de Daniel, o da definición dos sexos, veredes que a represión das persoas disidentes de sexo, de xénero e das mulleres foi progresiva ao longo do franquismo. En vez de, podemos imaginarnos que foi durísimo durante a Guerra Civil e os anos posteriores á Guerra Civil, pero segundo se foi tranquilizando a cousa, foi sendo un pouco máis laxo, todo o contrario. As persoas LGBT, os dereitos das mulleres foron peor nos 50 que nos 40, foron peor nos 60 que nos 50. E empezaba un pouquinho a cambiar a cousa nos 70, pero bueno, ainda estábamos nunha fase de represión bastante buena. E represión, claro, persoas LGBT e contra todos os movimentos sociais organizados. Pois, cando empezan a aparecer estes, a raíz dos revoltas de Stonewall e das manifestacións posteriores ás revoltas de Stonewall, empezan a crear os frentes de liberación homosexual, que se crean, pues, xa digo, por Francia, Reino Unido, Alemania, no Estado español, en Portugal, por todo o mundo empezan a crearse frentes de liberación homosexual, pero no contexto do Estado español son absolutamente e totalmente ilegales. Por unha parte, a organización política en xeral é bastante ilegal e por encima, si para defender os dereitos das persoas LGBT, pues moito máis. Entón, sabemos que empezan a existir grupúsculos e pronto frente de liberación homosexual no Estado español, pero cando se creou o primeiro frente de liberación homosexual galego? Realmente non teño idea. Temos o dato este do 1975 para o de Cataluña, para o frente de liberación homosexual da Galiza. Sabemos que no 76 sacaron un artigo na revista Estabilidade del COPE no cal se presentaba unha serie de demandas e apoios. De feito, no 76 aparecía un listado de apoiado por UPG, Partido Comunista, sindicato non sei que, feministas de non sei cuántos, asociación de vecinos de non sei que, xa salían apoios, pero, claro, sabemos cando se fixo público isto, nos 76, tamén época da morte de Franco, pero cando se creou, cando empezaron a xuntarse, cando tuveron a primeira asamblea, non temos ni idea, non hai ningún tipo de registro. De feito, sei que no 75 xa había xuntanzas porque, dando unha charla sobre temática LGBT nunha asento do PNG de Migración, xusto calou que había un señor maior que milita en Madrid e que me dixo, no 75 xa estaba. Entón, sei que no 75 había xa algo en Galicia, pero non hai registros. Claro, sería perigoso ter un registro de xente que vai a unha unión así. Se estás facendo algo ilegal e por encima tes o estigma, porque unha cosa é a ilegalidade e por outra cosa está o estigma. Sandra, hai unha rapaza aí fora que eu non sei se querrá
Pero sí que vale. Vale, pois eso, sabemos que no 76 preséntase na lista de podcast de la liberación homosexual, creas unha coordinadora galega de colectivos gays, que tamén, igual que cando falamos en inglés da palabra gay como termo paraugas, tamén daquela a palabra gay era un termo bastante paraugas, non é como a día de hoxe que entendemos gay como homosexual. Daquela gay era tamén para lesbianas, tamén para bisexuales. De feito, durante, hasta bastante recentemente, ser bisexual entendíase como un subtipo de gay. O sea, ti eras gay e aparte podía gustarse tamén as persoas do outro sexo, pero non era como unha identidade aparte. Ti eras gay ou lesbiana e podía ser bisexual ou monosexual, pero eres gay ou lesbiana. Non, claro, estes colectivos gays realmente persoas de todas as identidades que temos entendemos Dios. Pois no ano 80 temos creanse coordinadores de colectivos, bueno, final dos 70 creanse coordinadores de colectivos gays en todo o estado. Nos temos a coordinadora de colectivos de Galicia, que tiña a súa propia revista, se chamaba O Aturuxo, de aí o nome do libro, de aí o nome da primeira federación galega, da segunda federación galega, técnicamente, porque foi unha federación que se creou nos anos 2000. E eso, crease, hai bastante actividade entre os 75 e o 80. No 80 xa a coordinadora de colectivos gays de Galicia, CGG, coordinadora galega de colectivos gays, CGG, algo así. Non direi a pagar. Vale, pues, créase, intégrase dentro da coordinadora estatal de colectivos gays e teñen esta xuntanza ese ano reunións en Galicia, porque está tamén esta idea de que todo se ten que facer en Barcelona ou en Madrid tamén é bastante recente, e ocorre o que vos comentei antes da protesta na Cafetería Manja. O ano seguinte faise a primeira mani LGBT na Galiza, que foi aquí en Vigo, e que veremos máis sobre ela no roteiro. Tamén nesta mani houve unhas 3.000 personas aproximadamente, e houve tamén, como igual que nos Estados Unidos, cando empezaron as manifestacións, se tirou de contactos, o sea, eu coñezo esta persona no movimento ecoloxista, eu coñezo esta persona no movimento tal, e tirouse de contactos para facer as primeiras movilizacións. Aquí fixose exactamente igual. Estaba xente do movimento ecoloxista, estaban distintas organizacións feministas, estaba nas fotos que vedes no libro, estaba a ANPG, a Asociación Nacional Popular Galega, que de onde nace o BNG, estaba creo que o PC, estaba UCM, un comunista algo, e había varias asociacións vecinais e iban con pancartas, con sus logos e todos, o sea, non era simplemente había militantes que como eran LGBTs iban aí, sino que iban con faixa propia, e a partir de aí pues, empezou a ver pues, estas movilizacións tamén, despois fase en outras cidades, fase en Coruña, fase en Santiago, e empezamos a facer pues, o que entendemos hoxe como é o orgullo, que tamén unha cosa que me decatei facendo a investigación para o libro é que, ainda que sí que se usou a palabra orgullo, Día do Orgullo, prácticamente desde o principio, o mayoritario era chamarle Día da Liberación Homosexual, que era un termo moito máis radical, moito máis revolucionario que decir, orgullo, estoy orgullosa de ser mujer. No, era, queremos liberación, queremos marchar co sistema. E inicialmente nos anos 80 usábanse as dúas palabras casi indistintamente. Nos 90 empeza a desaparecer liberación e a partir dos 2000 non se ve Día da Liberación ya nunca máis. Tamén as demandas que había nos anos 80, pues, abolición do matrimonio, abolición da monogamia, abolición da familia, básicamente cargarnos todos estes sistemas de presión, e despois, pues, como que nos olvidamos de todo, e hai que agora pues, rescatar. Que máis? Nada, despois disto, houve moita actividade entre os 75 e o 83,
pero que pasou tamén nesta época despois de que morrera Franco? Pues que vino a transición, que ao contrario que as persoas trans realmente transicionan moi poquito, pero unha cousa que tivo foi que de repente se legalizaron estas asociacións, pero tamén se legalizaron os partidos políticos. Entón, a xente que estaba tirando adiante destes movimentos meteronse todos a militar en partidos políticos. Entón, xente activistas históricas do movimento LGBT de repente estaban aí no BNG, estaban no Comunista, estaban no PSOE. Houve unha desarticulación bastante forte do movimento. Por encima, xusto claro que ao mesmo tempo tamén as mulleres do movimento quixeron ser un pouco máis autónomas e foron o movimento feminista, que ao movimento feminista llevou maravilloso, foi aí o boom do movimento feminista, as lesbianas e bisexuales basicamente foron quen construíron gran parte do movimento feminista, pero para o movimento LGBT pues, foi la muerte. Entón, nos anos da metade dos anos 80 para adiante hai moi pouca actividade do movimento LGBT na Galicia. Sigue habendo cousas, céntrase tamén bastante actividade alrededor da loita contra o VIH, pero céntrase concretamente en Galicia, e comento no libro, a cuestión é que o VIH temos moito na cabeza o tema da transmisión sexual e concretamente a transmisión sexual en parellas homosexuais. A gran maioría das transmisións de VIH que houve na historia, desde o principio hasta hoxe, foi por compartir xeringuillas ou transfusión de sangue. Por lo tanto, que pasaba en Galiza? A xente casi asociaba máis ter o VIH a la heroína, porque a Galiza dos anos 90 era a Galiza da heroína, que con ser LGBT. Entón, claro, sí que se crearon moitas estructuras para a loita contra o VIH, os comités anti-sida, pues, que sigue existindo de Coruña, pero houve en todas as cidades. Houve moita militancia, moito activismo contra o VIH, pero casi tiña pouca vinculación con o movimento LGBT. Estaban casi máis as nais de persoas drogodependentes, eran moitos espazos dominados por nais de persoas drogodependentes, e claro, había xente LGBT que sí que participaba nestes espazos, pero ao final, xa digo, houve unha desarticulación moi gorda do movimento LGBT. Chega despois a institucionalización, cando xa empezamos a crear asociacións que cumplen funcións, porque as administracións públicas non as cumplen, entón é necesario dar este servizo en algún lado. Entón aparecen asociacións como Nos Mesmas, como Alas Coruña, que primeiro se creou en Lugo, despois foi para Coruña, como asociacións que dan orientación laboral, asesoramento psicolóxico, asesoramento legal, que son cousas que realmente debería de darche o Estado, pero que como o Estado non o dá, pues, afortunadamente creanse estas asociacións. Ao mesmo tempo, como en todas partes, sempre que hai unha acción e unha reacción, igual que se crean asociacións máis institucionais, máis asistencialistas, tamén aparecen asociacións que escapan de todas as institucións a nivel de, pues, non queremos nin facer nada que teña nada que ver con ningún concello, administración e demais, non queremos cartos de ninguén, non queremos tal, movimentos que daquela se fará máis do movimento queer neste sentido anti-institucional e movimento LGBT máis institucional, pero ao mesmo tempo tamén levábase este ao extremo tan de pureza, de non queremos ningún tipo de contacto ni nada, que eran grupiños que normalmente tiñan entre 3 e 5 personas e que tiñan unha actividade entre medio e 2 anos. Prácticamente o único colectivo queer que sí que tivo unha presencia importante e unha actividade importante ao largo do tempo sería o colectivo de maricollas precarias, que estaba centrado entre Coruña e Santiago, e claro, nele estaba xente superpotente como pode ser a propia Laura Bugallo, Pablo Andrade, a parte tiña unha perspectiva super transversal, unha perspectiva moi revolucionaria. Feito, tamén unha das cousas que recolle, por exemplo, no libro, é que no ano 2006, cando se estaba empezando a traballar a lei trans, a que houve antes da de 2023, Pedro Cerolo, que era o señor do PSOE, que se enarbolaba como el defensor de los derechos LGBT e que sacou adiante
matrimonio igualitario e tamén estaba encabezando a tramitación da lei trans, fixo xira por Galicia e as maricollas becarias conseguiron ter unha reunión con él a decirle a ver, hijo, isto que es esta puta mierda e fixeron protestas contra a aprobación da lei trans porque consideraban que era unha lei patologizante que lo es e xa no ano 2006-2007 defendían que non podía pedirse a unha persoa unha declaración de estar enfermo no médico ou no psicólogo ou un tratamento médico para poder facer un cambio de registro, unha vía administrativa. Entendía que iba contra a Constitución, que iba contra os dereitos das persoas e que era unha patologización. As maricollas precarias non só tiveron o Cerolo, sino que organizaron manifestacións por toda Galiza xunto con outros movimentos sociais, xunto con Galiza Nova, xunto con outras organizacións que incluso que eran así máis institucionais tamén participaron destas movilizacións contra a lei trans, que me parece relevante coñecer a día de hoxe que o movimento LGBT galego se manifestou contra a lei trans no 2007 porque se consideraba incluso un paso atrás, porque como vos comentaba antes, xa había xente que estaba tendo cambio de nome sexo-registrantes dos anos 80. O que pasaba ca lei trans era que iba a regularizar os trámites para que todo o mundo fixera da mesma maneira e os mesmos requisitos para todo o mundo, en vez de que cada xuiz en cada xulgado tivera o seu propio criterio. Claro, para moita xente era peor, porque se no seu xulgado máis ou menos lle daban o cambio de nome sexo-registrar sen moito problema, pois de repente ibanse a pedir un diagnóstico de estar loca, de ter un trastorno de identidade de xénero e 2 anos de acumulación ou unha operación de resonancia genital. Pero bueno, ao final aprobouse, el PSOE vedeno como un gran avance e en parte tamén non é todo negativo, hai cousas que foron bastante positivas desa lei, igual que no matrimonio igualitario, que tamén as queer, as revolucionarias polo que abogábamos, non porque tiña 14 anos pero as que estaban organizadas abogaban pola abolición do matrimonio, senón que o Estado non tivera ningún tipo de potestade sobre as relacións sexuais e sentimentais, que non existira o concepto de matrimonio e por tanto si xa somos todos iguales, xa non hai diferencia entre heteros e non. Que pasa? Que aprobase o matrimonio igualitario no 2005, aínda que teña a parte negativa de que legitima o concepto de matrimonio e que sigue dando ao Estado este poder sobre as relacións íntimas das persoas, que non ten ningún tipo de sentido que o teña. Por outra parte, é certo que a aprobación do matrimonio igualitario supuxo un avance na aceptación por parte da sociedade das persoas LGBT de, pues, basicamente, en cousa de 5 anos avanzouse máis que nos 25 pretos. Entón que, ao final, os cambios legales, ainda que a lei en sí se pode parecer mellor ou peor, os cambios legais sí que teñen un impacto sobre a percepción social do colectivo. Igual que a lei trans tamén seguramente houve un impacto positivo sobre a percepción das persoas trans. Unha cousa que eu non sabía, que non sale no libro, pero que nunha das presentacións me contou Freddy Saborido, que estaba no colectivo Gay de Compostela nos anos 2000, foi que nos anos de tramitación da lei trans e da lei de matrimonio igualitario houve unha auxe de transfobia e de LGTB-fobia social e que se deron unha escalada moi gorda de agresións LGTB-fóbicas. De feito, creo que o último asesinato antes de Samuel fora un en Vigo no 2005, se non me equivoco. Sí, pero ese é un pouco máis complicado. Sí, é máis complicado, pero igualmente nesa época había agresións físicas a persoas LGBT pola cousa. E, curiosamente, a partir do ano 2019, que se empezou a tramitar a nova lei trans e LGBT, volveron a escalar as agresións verbais e físicas a persoas LGBT. Entón, a conclusión que chegamos un pouco nesta conversa é que cando se poñen en cuestión os dereitos das persoas LGBT como algo que é debatible na palestra pública, hai máis agresións. Pero ao mesmo tempo tamén unha vez que se consigue e se aproban as leis, despois mellora a cousa. Entón esperemos que as terfas vayan desaparecer. Unha pregunta, co da matrimonio igualitario tamén foi o tema de adopción igualitaria, non sei como dicen. Sí, así como o matrimonio igualitario, España creo que foi o 5º país do mundo, algo así, que o aprobou, empezou iso,
Países Baixos no 2001 e para 2005 igual había outros 4 países que foron por diante, pero España foi o primeiro país en legalizar a adopción por parte de parellas do mesmo sexo con unha technicalidade, porque no sistema legislativo do Estado español ten dereito a adoptar todo o mundo que está en matrimonio. Non había ninguna referencia ao sexo das persoas porque xa se entendía que quen estaba en matrimonio era un home ou unha muller. Entón, no momento no que se lles deixou casarse as persoas LGBT, automáticamente podían adoptar. Entón, España foi o primeiro país do mundo no que se aprobou a adopción por parte de persoas do mesmo sexo. Pero eso por technicalidade. Sí, pero bueno, que sí que de entrevistas que escoitaron naquela época tal, sí que era algo que... Sí, era un debate que se daba bastante gordo. Vale. E nada, a cuestión é que en toda esta época alrededor da lei de 2005 de matrimonio, da lei de 2007 dos delitos trans, os movementos LGBT organizados centraron moito o seu traballo, os seus esforzos, os seus debates nestes marcos legislativos, non tanto nas cuestións que se falaban de antes, na cuestión de liberación, nas cuestións de tal, sino foi o rollo, vamos a ir por estas leis. Que pasa cando se aproban estas leis? Que basicamente os movementos LGBT desaparecen. A partir de 2007, por exemplo, en Santiago, ainda se celebrou o Orgullo no 2008 e no 2009 ainda se fixou unha quedada, un mani picnic. Pero xa nunca, a última mani foi no 2008 e no 2009 última quedada. A partir de aí, morreu o Orgullo en Santiago. E no resto de Galicia, exactamente igual. A única cidade galega que mantivo mani do Orgullo todos estes anos foi Vigo. E foi por nós mesmos. En Ourense, medianamente, desapareceu o movimento LGBT, pero o movimento feminista colleron o facho e dixeron, mentras que non volve a aparecer o movimento LGBT, organizamos nos, e cando volve a haber o movimento LGBT xa volve desacollera. Entón, aí temos que agradecerlle aos feministas de Ourense que seguirá vendo e seguirá vendo moitísima actividade en defensa de persoas LGBT en Ourense eses anos, pero gracias ao movimento feminista. O movimento LGBT en Ourense morreu, igual morreu todo o resto de Galicia, e quedaban as asociacións asistencialistas, quedaba nos mesmas en Vigo, que dentro de ser asistencialista sempre foron tamén moi politizadas, entón seguiron mantendo as manifestacións, pero centraban a súa actividade na asistencia. A das Coruña eran asistencialistas e outras asociacións que tiñan pasan 10 anos e volve a haber un bullicio social de queremos cambiar as cosas, queremos de repente había toda unha xeración de novas activistas LGBT que cando saíron do armario, cando chegaron a vida adulta, xa existía esta legislación, xa non viviran a loita, por lo tanto xa tiñan outras prioridades e tiñan outras inquedanzas. Entón, de repente empezan a aparecer moitos intentos de facer activismo LGBT. Concretamente, a cuestión que máis vulcanizou este movimento, que máis se veu como estructural, é a cuestión dos dereitos trans. Entón, a partir de 2016-17 empezamos a organizarse movimentos alrededor da autodeterminación de xénero, dos dereitos das persoas trans, movimentos LGBT, pero moi centrados na cuestión trans. Empezase a traballar nunha lei galega de identidade de xénero, créase a asociación, créase Crisalis, que despois en Galicia hubo unha escisión e montaron Arenas, créase Amizando, todo isto alrededor da tramitación da identidade de xénero no 2016, e no 2017 montase a Avante. Entón, a partir de aí, Avante e un pouquinho Amizando serían as primeiras organizacións LGBT que teñen non se crean tanto como nin para cumplir unha función vamos a dar unha asistencia ás persoas, nin para conseguir un objetivo concreto de vamos a ter unha lei de identidade de xénero galega. Amizando sí que foi un poquinho da lei de identidade de xénero. Arenas e Crisalis eran servizos, nos mesmas e Alas eran servizos. Avante crease un pouco como se crearon as frentes de liberación homosexual nos anos 80, no sentido de vamos a coller todas as xente LGBT da Galiza e organizar, dar os coñecementos, poñeras en contacto e traballar por a liberación en conjunto. Entón, aparece Avante en Compostela no 2017, perdón, no 2018 xa aparecer
fundouse primeiro, creo que o primeiro foi en Vigo, se non me equivoco, despois sería Ferrol, Coruña, despois Pontevedra, logo Lugo, despois Ourense, despois Villaverín, Muros Noia, despois Morrego Ourense, despois volvo a Verín, despois Morrego Ourense, que non sei, avante diáspora para a xente que está emigrada, e a raíz de eso, da formación de Avante e do tipo de militancia que había en Avante, que era pues, unha militancia máis semellante ao movimento estudantil, por exemplo, era moito máis tiña unha estrutura moi parecida ao movimento, moito máis parecida ao movimento estudantil que asociacións como poden ser eso, alas unos mesmos, que son asociacións conformadas por X número de personas que fan estas cousas. Avante sempre foi desde o punto de sentido de organizar a xente. É máis como un sindicato, como a CIGA, un sindicato de te pasa isto, tes estas condicións, necesitas unha estrutura para defenderte, vamos a darte esa estrutura. Entón, a partir de aí, crease Avante en moitas localidades e empezas a crear outras organizacións un pouco tamén en resposta. Por exemplo, en Ribadumia creouse a Asociación Gotas e a xente de Gotas nos miramos, vimos que aparecera Avante e dixemos, queremos facer o mismo. E a partir de aí empezan a aparecer moitas organizacións LGBT por todo o país. Ainda xusto fai un mes montaron unha non me acordo cerca de ti, pola zona de Ferro, a asociación As Mestas, e directamente pedironme que lles fora a dar unha formación de como se monta unha organización LGBT. Pues síguense creando así a nivel local moitas organizacións, máis deste perfil, máis desde un perfil de vamos a intentar darlle ás persoas LGBT un espazo no cal organizarse e luchar polos dereitos. Ademais, aparecen moitas outras iniciativas, aparecen iniciativas culturais, aparecen pues, festivais como o Festival de Cine de Pontevedra, o FLOP, festivais de artes escénicas como o Corufest, festivais musicais e máis tal como o Euroqueer, aparecen iniciativas no ámbito da investigación como a Rede Galega de Estudos Queer, aparecen pues, moitos tipos de basicamente hai un boom, un florecemento de cousas queer e LGBT a partir do ano 2017-18 e despois ven pues, todo lo malo de chega a reacción e chegan as TERF e chegan aos pardovermellos, que como se chama a xente que di ser comunista, pero que realmente son máis de Vox que os de Vox, tipo Frente Obrero, sí, pero hai moitos máis. Incluso dentro, porque de feito unha cosa bastante común nos pardovermellos é que odian todo tipo de autodeterminación, tanto de xénero como a nacional, pero ao mesmo tempo tamén hai algúns pardovermellos que están nas nacións do Estado e ainda así son LGTB-fóbicos contra a anti-inmigración e demás. Pero bueno, son completamente residuais porque como dentro da ideoloxía do pardovermella tamén vai contra a autodeterminación de nación, pois non ten moito sentido, entón por eso son poucos. E pouco máis de decir que toda esta reacción forma parte dun movimento global de reacción contra os dereitos, sobre todo os dereitos das mulleres, os dereitos reproductivos, ten que ver con moitas cousas, pero entre elas está cuestións poboacionais, que de repente estamos vendo un cambio nas pirámides poboacionais, a xente ten máis esperanza de vida e chegan máis xente a idade, a terceira idade, e os sistemas de pensión están empezando a colapsar en todo o mundo, e cos dereitos reproductivos das mulleres pois hai moitos menos bebés e ademais estes bebés hai moitos menos bebés blancos, pero está suplindo a falta de xente de novas xeracións con xente do sur global. Entón, como a xente racista non le gusta isto, hai todo un movimento en Occidente para volver a eliminar as leis que permiten o aborto, vese como pasou en Estados Unidos, en Polonia, en Ucrania. Hai unha forte represión contra as persoas LGBT porque non producimos progenio e algo está pasando a nivel global e forma parte todo dentro dun momento apasionado. Concretamente, usouse moito como estrategia ir contra a ideología de género, que ahora escoitamos decir algunhas TERF, pero as que temos máis de 20 anos, acordámonos de que a ideología de género, quen empezou a usar esa frase no Estado español foi Vox,
que chamaba ideología de género, o feminismo, e tamén as cousas LGBT. Pois, sabes quen inventou a frase ideología de género? Aún es así rarillo. Franco. No. No. Hitler. El Papa. El actual Papa. No, o Papa como figura, a oficina do Papa. Non creo que fuera idea do señor en concreto. Vale. Pois o Vaticano empezou a sacar comunicados a mediados dos anos 90 criticando un gran perigo que se viña contra a humanidade, que era a ideoloxía de xénero, que era unha afrenta contra Dios mismo, que intentaba atentar contra Dios mismo. E referíanse a ideoloxía de xénero todo o que pretende alterar a orde natural de homes con mulleres, mulleres servir aos homes en relacións monógamas e cis e heterosexuais. Entón, todo o que contraste con isto, e claro, aí entra o movimento feminista. Entón, o movimento feminista e o movimento LGBT conformarían a ideoloxía de xénero e serían unha afrenta contra Dios, porque eles entenden que a bioloxía humana sustenta a súa ideoloxía de como ten que formarse a familia tradicional e como ten que ser a xente, e que todo o que estamos facendo desde os movimentos feministas LGBT atendan contra isto e é unha especie de conspiración contra Dios. Tamén entran aí os antisemitas, de son los judíos por detrás que quieren acabar con la humanidade mediante sus cabras transhumanistas, e hai pues, toda unha serie de contubernios raros, pero bueno, quen creou este termo de ideoloxía de xénero e non só a palabra, sino todo o que significa e como se usa por parte dos movimentos de extrema dereita e movimentos conservadores a nivel global foi o Vaticano, e está publicado, é super fácil de atopar porque son textos que siguen publicados. E volvemos ao principio. E cerramos el círculo, en fin.